na sabana rematou o tempo seco e comeza a chover. E Zebra pois, ten un paraugas moi grande, cheo de cores. E cando empeza a chover, ela abre o seu paraugas e pouco a pouco pois vanse chegando animais para preguntarlle podo entrar debaixo do teu paraugas? Podo resguardarme ali? E así van chegando todos. Pero hai unha pregunta que resume a mensaxe deste conto. E é cando o león, cando para de chover, lle pregunta Zebra, por que o teu paraugas ten tantas cores? E que lelo para enterarse, pero ten unha boa mensaxe.